Nace o 23 de abril de 1898 en Pontevedra. É o vinculeiro de 3 irmás. Con tan só 8 aniños queda orfo de nai. A súa infancia e estudios transcorreron en Pontevedra. Será tamén alí onde coñezca Castelao, co que terá relación durante toda a súa vida. Comeza os estudos de Dereito en Santiago, mentre realiza as súas primeiras colaboracións para xornais da provincia de Pontevedra. Licénciase en Dereito pola Universidade de Santiago de Compostela e comeza a exercer a avogacía en Pontevedra. No verán dese mesmo ano é destinado como soldado á fronte de África. Desde Tetuán escribe artigos para diversos periódicos galegos. Ao cabo de pouco tempo é ferido en Marrocos, desde onde é evacuado en barco. Chega a Vigo, repatriado e trasládase a Coruña. Na redacción dun periódico propóñenlle colaborar nun novo xornal, que se vai a editar en Vigo, polo que xa se traslada a vivir a esta cidade. No verán de 1922 sai o primeiro número do xornal Galiza, de Vigo, do cal é redactor xefe para converterse en seguida en director. Coa publicación de 2 artigos no periódico comezan a aparecer os primeiros conflitos coas autoridades de ditadura de Primo de Rivera. O periódico acaba desaparecendo, polo que retoma a súa actividade na avogacía e comeza a participar nunha revista marítima, ademais de facerse cargo da Sociedade de Armadores de Bouza. 3 anos despois foi candidato ás Cortes Constituíntes pola candidatura galeguista, xunto a Castelao e Ramón Cabanillas, e incluso colaborou na redacción do anteproxecto do Estatuto de Galicia. Co estoupido da Guerra Civil, axudou a diversos intelectuais galeguistas a fuxir e defendeu a outros das condenas que lles foron impostos. Ao longo da súa vida e debido aos seus artigos e a vinculación política, foi detido en diversas ocasións. Posteriormente, foi desterrado a Virín, Castro Caldelas, a Pobra de Tribes e Badaxoz. Casa no ano 1939, na Catedral de Ourense. Xa de regreso a Vigo, exerce a avogacía. O matrimonio vive nun hotel da cidade durante uns anos. Ao pouco tempo nace o seu único fillo, Alfonso Valentín Francisco Juan Paz Andrade Rodríguez. Actualmente é un importante empresario. Foi un dos impulsores do Grupo Industrial Pescanova. Converteu esta empresa na primeira compañía armadora europea de buques conxeladores. Foi, ademais, o primeiro especialista español proposto por esta organización para misións internacionais en Hispanoamérica. Nesta época, siguiu colaborando e publicando artigos en diversos xornais, aínda que se ve obrigado a firmalos con pseudónimos de M, Xan Quinto e Mareiro. Ao pouco tempo, organizou a tertulia do Café Alameda, en Vigo, onde se reunía cos escritoras e artistas. En 1964, foi nomeado membro da Real Academia Galega. En 1977 foi elexido senador por Pontevedra, dentro da candidatura democrática galega. Falece aos 89 anos en Vigo, foi enterrado en Pontevedra. Durante toda a súa vida fixo innumerables viaxes coñecendo diversos países en moitas ocasións para visitar exiliados e noutras ocasións por temas políticos, conferencias, cursos. Valentín Paz Andrade publicou numerosos artigos periodísticos. Mostrou a súa preocupación pola realidade socioeconómica de Galicia en obras como Galicia como tarea, la marginación de Galicia e sistema económico da pesca en Galicia. A súa personalidade polifacética levouno tamén a publicar algunhas obras de poesía, tales como Sementeira do Vento, 100 chaves de sombra e Pranto matricial.
La iniciación de Valle Inclán e Castelao na luz e na sombra, que é a bibliografía máis importante que existe sobre este autor. Son os seus ensaios publicados. No campo da narrativa ten unha obra inédita e inacabada titulada Soldado da Morte, que a escribiu estando no servizo militar. Ademais, escribiu diversos prólogos, traducións, o que reflicte a súa inquedanza por todo o que significa a cultura galega. Recibiu numerosos premios e distincións e foi nomeado membro da Real Academia Galega e da Academia Galega das Ciencias.